Ya estamos de vuelta. Pescanova defiende el concurso como la única forma de evitar la liquidación, a pesar de que los bancos acreedores afirman estar dispuestos a concederle más crédito. Tienen ustedes todas las claves en el informe de Marcos González. El pasado 1 de marzo, Pescanova se acogía al preconcurso de acreedores, una decisión crítica que le daba 3 meses para alcanzar un acuerdo de refinanciación para su deuda. Pero Pescanova decidió no agotar el plazo. El jueves pasado, después de un tenso consejo de administración que duró más de 12 horas, Pescanova anunciaba la solicitud del concurso de acreedores, una decisión que sorprendió a todos, pero en especial a la banca acreedora, que afirmaba estar dispuesta a refinanciar la deuda para evitar el concurso. Pescanova alega que la situación preconcursal estaba provocando un deterioro patrimonial y financiero, por eso decidieron solicitar el concurso para garantizarse protecciones como la prohibición de ejecuciones o la mejora de la financiación. Así, según ellos, se aleja el riesgo de liquidación. Veían difícil llegar a un acuerdo de refinanciación de la deuda a corto plazo, algo por otra parte improbable si siguen ocultando sus cuentas. Las últimas cifras auditadas de septiembre de 2012 arrojan un pasivo que supera los 1.400 millones de euros y les deja un margen de liquidez de menos de 10 días. Si no consigue vender activos en breve, Pescanova podría tener problemas para pagar impuestos y proveedores. Pero es que además la propia multinacional ya ha admitido la existencia de deuda oculta, que podría superar los 1.200 millones, dejando la cifra total en torno a los 2.800. Una situación ya de por sí preocupante, a la que se suma la desconfianza hacia su auditora, BDO. La encargada de revisar las cuentas de Pescanova desde hace 11 años ha sido despedida y demandada por la multinacional pesquera. Bien, los bancos los bancos acreedores de Pescanova parecían estar un poco descontentos, diría, con la forma de actuar de Pescanova, de precipitarse ahora al concurso. Da la impresión, lo que venían a decir era que no se había negociado con ellos previamente la posibilidad de una ampliación del crédito o de una flexibilidad mayor en las condiciones. Alfonso, ¿tú cuál es tu valoración sobre con las limitaciones que tenemos en cuanto a información, evidentemente? Sí, bueno, hay que tocar un pouco de oído, porque a verdade é que hai unha falta de transparencia neste tema desde o principio, pois evidente, non? Sí, hoxe mesmo, pois algúns responsables de bancos, pois abundaban un pouco neso, non? De que estaban dispostos a ayudar, pero que non saben todavía cal é o alcance real. Que hai que poner las cuentas sobre la mesa, ¿no? O que parece claro é que esta política de comunicación que levou Pescanova, que agora trata de correxir, pois obviamente contribuiu tamén un pouco a facer un pouco máis de dano nunha empresa que é vital para Galicia e que representa un sector fundamental, non, para a nosa economía. Eu penso que o feito de ir ao concurso, pois non, a verdade é que non quedaba outro camiño despois do último Consello de Administración, e que é a única maneira de recuperar un pouco a actividade e de poder coller unha liquidez que parece que non ten, porque falase de que no espacio de unha semana, de 15 días, que podría quedar sin diñeiro. Eu penso que, de todos modos, vai haber problemas para os traballadores, porque estas cousas sempre teñen unhas consecuencias detrás e eles van a ser xa os primeiros en notalo. Sí, los sindicatos ya han dicho que no están de acuerdo con que sean ellos los que tengan que pagar una mala gestión, si la hay, ¿no? Será seguramente el juez quien dictamine de si ha habido una mala gestión. Luis, tu valoración. Bueno, vamos a ver, a minha sensación que me dá todo isto é que o que hai detrás é unha importante operación, pero de tiburoneo, non? É dicir, entre o accionariado, dá a sensación que hai unha dura loita entre tiburóns por facerse co control de Pescanova, non? Unha empresa, digamos, a xoia da corona galega, non? Que ao mesmo tempo, bueno, pois hai o señor Carceller de Dan, pois ten unhas participacións, ten, en fin, podría ser o máis, digamos, mellor preparado ou mellor posicionado dentro con algún fondo de inversión para dar o golpe de man e facerse coa compañía. O que hai é unha loita de fondo brutal, non, por facerse co control da xoia da corona, non, que é Pescanova, non. Ora, dito isto, ir a concurso, bueno, pois eso, eu creo que viña moi ben reflexado na reportaxe, é dicir, que supón, pois, prohibir
permitir as execucións, eso é importantísimo, non? A parte da mellora da financiación lóxica cando un entra en concurso a acreedores, non? Creo que se pretendía gañar tempo, non? De alguma medida, non? Quen acusaba ao señor de Sousa de decir, bueno, o que quere perpetuarse porque desta maneira co concurso pois dilata, digamos, a súa dirección no tempo, etcétera, etcétera. Bueno, pois por unha banda evidentemente sí, non? En ese momento isto vai acontecer e isto está ligado co que plantexaba eu de entrada, non? Ese tiburoneo brutal que hai neste momento por facerse, digamos, coa xoia da corona. Nun consello, ademais, moi fragmentado. 13 horas de reunión con moitísimos... Pero do que trascendeu, sí que parecía que era unha loita titánica. Pero que fixadevos que o que hai detrás tamén é, neste tiburoneo, podería estar outro caso como o de R, como, digamos, xa o das Caixas, o de Fenosa, o de, todas esas empresas radicadas en Galicia, etcétera, etcétera, que ao final acaban sucumbindo, digamos, pois, produto das altas finanzas do mercado, de movimentos ou de malas xestións, se quere, porque tamén seguramente hai un proceso de xestión cando menos discutible, non? Hai isto o tema da acuicultura, hai unha serie de temas nos que entrou Pescanova que seguramente terán unha responsabilidade importante no que está a acontecer, unido á desaparición do brazo financeiro que eran as caixas galegas, ¿no? Moncho, ¿tú crees que con esta situación que hay, es decir, con una situación ya de concurso, con una situación de tensión a nivel laboral, porque los sindicatos ya comienzan a pronunciarse, ¿consideras que va a salir, es decir, que es una maniobra, como dice Luis, solamente para ganar tiempo y que es posible que la situación se revierta, que vuelva, que se sanee la empresa, que vuelva a cotizar y que supere este bache? Vamos a ver, aquí hai varias cousas. Hai que tener en conta que o proceso concursal que anteriormente coñecido na legislación como suspensión de pagos, o que permite varias ventaxes e, desde logo, sí que é certo que posibilita que a liquidación non sexa inmediata. Por unha parte... Y posibilita la negociación de quitas con los acreedores. Claro, aprazar os intereses da débeda, renegociar a débeda cos acreedores, dá protección xudicial e prioriza a parte salarial dos traballadores, que é moi importante de cara á reivindicación dos sindicatos. Por outra banda, está o tema das entidades financeiras que te mencionabas ao principio, é dicir, temos un problema no caso de Pescanova que parece que o alto número de entidades financeiras cos que teña empréstitos pois impide, de algún xeito, esgotar o prazo legal de 4 meses que dá desde a solicitude do preconcurso. É dicir, co cal parece que todo isto está como un poquinho abocado a que esta decisión a tiveran que tomar. Pero a sensación, desde logo, de todo este caso é de falta de transparencia, de mala xestión, e non se acaba de entender moi ben de cara á opinión pública, por eso incido tamén, como mencionamos os compañeiros, en que a comunicación do caso está moi mal levada, en que todo ese debate público coa empresa auditora. Dese tema é outra historia que, se queredes, falamos despois. Ana, tu percepción con respecto a lo que mencionaba Moncho de una política de comunicación... Falta de transparencia, porque está algo que está sendo denunciado todos os días dende a clase política, e hoxe mesmo Banco Popular decía que conten o que pasa de verdad, e a partir de aí vemos si resulta posible colaborar, porque disposición hai, só que falta menos hermetismo e máis contar qué pasa de verdad. Sí, decías, Moncho, con respecto al tema de la auditoría. Vamos a ver, lo que te llama la atención es que estén haciendo esa denuncia en los medios, ¿no? Unha aprobación inicial de contas, despois un cambio, uns apuntes con unhas notas de mellora, é dicir, ahora fálase da selección dunha nova empresa auditora, pero claro, todo isto hai que pensar que legalmente debe aterse á legislación mercantil. É dicir que primeiro falaba a empresa Pescanova de facer unha demanda contra os auditores, ahora simplemente fálase dunha revocación, pero hai que ter en conta que cando hai que ter en conta que cando unha empresa nomea a uns auditores non o fai á lixeira, teno que formalizar frente ao rexistro mercantil e teno que facer durante un prazo de 5 anos. É dicir que a revocación, que na fase na que estamos agora, deberían facela e teñen que facela, según teño entendido, e van a facelo así, frente ao xulgado de mercantil. Co cal, estamos nunha situación que tamén diste de confusionismo xeralizada, que
aporta máis ben poucas luces sobre o caso. Sí, bueno, de todas maneras la impresión que se tiene es que caen los íconos, ¿no?, de la industria, ¿no?, porque independientemente de la deriva que esto alcance y de la capacidad que tengan de reflotar a la empresa, Pescanova era como un baluarte, ¿no? O hasta el momento había sido como un baluarte que ahora se tambalea, ¿no? Sí, a verdade é que era, bueno, pois, por utilizar o tópico, pois, un ataque á línea de flotación, nunca mellor dito, non? Tratándose dunha empresa pesqueira, pois era un dos grandes referentes. É certo que xa pasara por unha situación delicada aí atrás, pero, como ben apuntaba antes Luís, eu penso que hai en algúns dos investimentos en acuicultura, porque a min o tema este da auditora pareceme o que en xornalismo chamamos algo así como matar o mensaxeiro, non? Sí, parece unha excusa, máis ben, na acuicultura, e non me refiro únicamente ao caso de Portugal, porque ese é un caso a mellor mínimo, pero da factoría de Mira, senón tamén hai outros investimentos en Nicaragua, en outros países, e eu penso que por aí ao mellor hai unha mala xestión por parte do equipo este que dirixe... Bueno, se os investimentos unha empresa os fai sin fondos propios, xa evidentemente hai unha mala xestión, porque, decir, se se apoia a mellor en créditos de entidades financeiras, solamente, e non conta coa parte de fondos propios do balance... Bueno, esa es la valoración que hacía de Guindos, ¿no? Es una empresa endeudada, ¿no? Sobreendeudada, ¿no? Pero, se vos dades conta, o que falla é a base financeira, é dicir, o instrumento financeiro. Desde que Galicia perde o instrumento financeiro, aparecen problemas en Pescanova. Pero que queres decir? Que el problema de Pescanova es de Nova Galicia Banco? No, quero decir que se as caixas tiñan un papel importante, e de feito así era, por exemplo, nos rendimentos, entre outras, de Pescanova, con brazo financeiro, cando fallan as caixas a Pescanova, evidentemente empeza tamén a fallar, digamos, o seu entramado financeiro unido posiblemente a estas xestións de acuicultura que son de dubidosa rendibilidade, entre eles o de Mira, que tiña unhas expectativas altísimas, etc., que vos acordades que iba a vir para Galicia, planta, e que ao final, por un puchco bipartito, ao final acaba en Portugal, creando emprego ali e tal, pero que son, ao final, esas inversións. Despois está o tema de que Pescanova é unha empresa, unha número 1, pero é unha empresa pesqueira, claro, a acuicultura, en principio, bueno, pois é meterse, digamos, un fangal, por así decirlo, nun lameiral con un grado de imprevisibilidade, digamos, maior, que o que coñecía perfectamente, históricamente, que era o tema pesqueiro. Sobre todo co que decía Moncho, si non con fondos propios. Claro, en definitiva, la sentencia es que el diagnóstico es una empresa sobreendeudada, ¿no? Es decir, que con créditos y con deuda muchísimo mayor de lo que podía afrontar, ¿no? Hai unha cousa que ti mencionas, Carla, que vai en detrimento, ahora que se fala tanto de que todas as comunidades, o Estado español en xeral, precisa unha recuperación, pois falase de traballar, pois, no caso do Estado español, a marca España, en Galicia, pois de marca Galicia, pero todas estas noticias que temos van absolutamente en detrimento do que é marca Galicia, tanto a fusión e a desaparición das caixas, o a absorción do Banco Pastor polo Banco Popular, Fenosa, o de Fenosa, o de R polo Fondo de Investimento, é dicir, estamos... Llevamos unha racha, efectivamente, y el segundo tema que vamos a abordar en esta mesa tampoco añade todo lo contrario, ¿no? Echa todavía más aceite a fuego, porque la oferta recibida por Urdangarín para irse a Qatar a colaborar en la preparación del equipo de balonmano catarí parece presentarse como una tabla de salvación para el Duque de Palma y también, evidentemente, para su familia. Nos resume esta información Alba García. Qatar se perfila como el próximo destino de Iñaki Urdangarín y su familia. El Duque de Palma habría recibido una oferta para incorporarse a la Federación de Balonmano Catarí para formar parte del equipo de su exentrenador Valero Rivera. Rivera, actual seleccionador nacional de balonmano, está estudiando una oferta para dirigir el equipo de Qatar y de marcharse su intención es contar con Urdangarín en su equipo de trabajo. A pesar de los rumores, Rivera no hará oficial su decisión por lo menos hasta la próxima semana. El Duque de Palma ya habría comunicado a don Juan Carlos su sí a la propuesta. Además, se espera que Urdangarín viaje a Doha, capital de Qatar, la próxima semana para firmar un contrato de 2 años, en un puesto más enfocado a las relaciones institucionales que a la estrategia de juego de la selección catarí de balonmano. La relación entre Rivera y Urdangarín se remonta a la etapa en la que el técnico dirigió al Barcelona de balonmano de finales de los años 90, que tenía al Duque como uno de sus pilares. El frente judicial que tiene abierto Urdangarín en España no le impediría trasladarse a Qatar,
Qatar. De hecho, el fiscal del caso Nos no solicitará la retirada de su pasaporte, a pesar de su imputación. Además, el duque ya vivió y trabajó fuera de España durante la instrucción del sumario, cuando ocupaba un puesto para Telefónica en Washington. Por lo que respecta a la infanta Cristina y a los 4 hijos del matrimonio, se espera que permanezcan en España hasta el final del curso escolar. Será entonces cuando previsiblemente se trasladen a la capital catarí. A pesar de que la prensa ya da por hecho que Urdangarín aceptará el puesto en Qatar, su abogado Mario Pascual Vives se ha limitado a asegurar que aún faltan cosas por confirmar. Bien, unha salida airosa, a lo mejor, para Urdangarín, Alfonso? Bueno, eu non sei se é unha saída airosa. Certamente eu non sabía que o balonmano manexaba estas cifras, porque aquí en España o balonmano é un deporte, aparte que non é maioritario, pois move unhas cifras que están moi alonxadas das que vimos escuitando asociadas ao nome de Urdangarín. Eu penso que realmente primeiro habrá que ver o que dice o xuiz, apelando a aquela frase do rei de que a xustiza é igual ou debe ser igual para todos. Eu non me imagino tendo unha fianza de 8 e pico millóns de euros e poder decir, oye, pois nada, que me vou un par de anos para Qatar, non? É dicir, penso que vamos, non entra dentro dunha mínima sensatez. O mellor así pode pagar a fianza. Perdón? O mellor pode pagar a fianza co que consiga. Bueno, pois o mellor pode pagar a fianza, non digo que non, o que pasa é que xa che deixen sair, pois eso xa é outro tema. E logo, ademais, trascende a opinión pública que o rei mantivo contactos nos últimos tempos, supostamente sobre Navantia, cousa que lle agradeceríamos un montón, pero a naide se lle escapa que seguramente abordou este tema co emir, non? Ana. Pois compartes tú la valoración de Alfonso? Totalmente. ¿Sí? Sí, aparte creo que esto incita a pensar, como ocurre en todo este caso, qué hay detrás para que esto se produzca ahora, en este momento, y sobre todo resulta raro que con esa imputación, con esa fianza tan elevada, que retirada de pasaporte no haya habido. La percepción de la opinión pública, ¿cómo crees que va a reaccionar ante esto? En primer lugar, a xustiza non é igual para todos, é dicir, no auto de imputación do xuiz Castro hacia a infanta Cristina, esta era unha das frases lapidarias, xustiza igual para todos e tal. Parece que non é igual para todos, porque calquera persoa nesas circunstancias, cunha fianza elevada desa cuantía e tal, a pesar de que xa traballara noutros momentos fora de España, non creo que tivera a posibilidade de facer isto. Segundo, aquí non hai que esquecer que está habendo unhas presións tremendas sobre o xuiz Castro, xa non por parte da Casa Real, directa ou indirectamente, con ese apoio ao recurso da Fiscalía Anticorrupción, e isto a min pareceme, desde logo, fora do Estado de Dereito. Pareceme unha vergoña para o cidadán, e máis nun momento onde a clase media e moita xente no Estado español está pasando por un momento de crise increíble con 6 millóns de parados. Luís. Bueno, de entrada, o que me parece que isto non é unha oferta de Infojobs, nin de Adeco, nin dun portal de emprego, por lo menos non me parece nada convencional, non é un minijob, que nin a min, nin a calquer lector, xa non digo mínimamente avezado, sino a común dos mortais, non? Entón, creo que isto supón máis leña ao lume, é dicir, bueno, pois, creo que hai un pulso que a Casa Real está xogando, digamos, xa en primeira liña a partida, que avanzou as pezas, e que neste momento do que se trate de desprestixiar por parte de, en fin, de certas persoas que están movendo peza ao xuiz Castro, dicindo que xe un xuiz de cuarta vía, etc., cousas que non son certas, pero que xa se escoita por aí e tal, e están botando un pulso directamente a que ten que tomar unha decisión mesmo, no caso o tema do pasaporte, por exemplo. Imaginademos calquer persona de nós, o común dos mortais, cunha sombra judicial tan longa, se teríamos pasaporte. Eu supoño que nin carné de identidade, nin pasaporte, cada 15 días, en fin, nin farrapos de gaitas, por así decirlo, non? Entón, o pulso está empezando a botarse, a Casa Real está xogando as súas cartas, o rei parece que moveu peza, tamén no tema de Qatar. Bueno, antes traballou tamén para Telefónica, precisamente por unha cantidade nada desdeñable, millonaria, en Estados Unidos, tivo que volver requerido polo xuiz, pero en todo caso, ata agora parece que iba máis á defensiva, non a situación do señor Urdangarín. Neste momento parece que xa hai pezas moi importantes e moi relevantes neste país que
adiantaron posicións e que están botando, digamos, o pulso final, non é a sensación que me dá. Bueno, estaremos pendientes de lo que pase en las próximas semanas porque creo que el contrato ya lo remataba, era inminente, ¿no? Bueno, antes de terminar, me gustaría una valoración sobre esa noticia que inundaba ayer todos los medios de comunicación, la muerte ayer de la dama de hierro, Margaret Thatcher, una mujer que marcó la política europea y la política mundial durante más de 11 años en su gobierno, con luces y sombras, sin lugar a dudas, ¿no? Con muchas luces y sombras. Alfonso, ¿cuál es tu recuerdo? Pois eu recordo dunha persoa, creo que dunha frase de Margaret Thatcher que quizás resume un pouco o que era ela. Decía que era unha política de conviccións, non de consenso. É dicir, que era unha política tenaz, con determinación. Algo que botamos en falta, e falábamoslo antes fora de micrófono, no momento actual donde hai un tanto político de perfil baixo, sin punch, como decía Moncho, non? E ao mesmo tempo, bueno, pois unha política dun gran talle mundial que viviu unha época diferente á actual. Había que ver ela que era tan aficionada a parar na rúa e falar ca xente, a ver tal como está a rúa ahora quente, non sei se sería aplicable, é dicir, cada persona vive a súa época. Tivo unha alianza importante con un político que sempre foi moi denostado por aquilo de que era actor, pero que pasa a historia como un dos mellores presidentes dos Estados Unidos dos últimos anos, que é Ronald Reagan, sí. E, bueno, pues, digamos que cando hai un falecemento dunha personalidade deste tipo, sempre hai unha tendencia xeral á geografía, é dicir, a exagerar. Eu esta mañá escoitaba un pouco menos que gracias a ela pues, que caera o muro de Berlín. Efectivamente, eu tamén lo oí. A verdade é que non é para tanto, non? É dicir, pero sí é certo que, bueno, pues, foi unha personalidade moi controvertida, con moitas luces, con moitas sombras, entre elas a Guerra das Malvinas, e que non lle tremaba o pulso a hora de tomar unha decisión. Desde o meu punto de vista, con máis sombras que luces, e hai que lembrar unha frase de Ronald Reagan, precisamente, que dixo sobre Margaret Thatcher: é o home que máis manda en Europa. Sí, ella nunca reivindicó su figura de mujer, ¿no? Por eso, alguna vez, con ese tema tal, pero diría o máis luces que sombras, porque, bueno, non hai que esquecer que foi unha defensora do neoliberalismo salvaxe, racista, contraria ás políticas de inmigración, absolutamente partidaria de privatizar os servizos públicos, tanto en sanidade como en educación. Aínda hoxe, eu hoxe estive precisamente cunha amiga de Londres falando deste tema, e aínda están a sofrir no Reino Unido as consecuencias desas políticas durísimas de privatización. E ademais, permíteme un inciso, pero cunha contradición, porque Thatcher, eu lembro que era unha muller que criticaba poderosamente a administración local, e ao final foi vítima da súa propia crítica, porque con aquel famoso poll tax, aquel imposto que quixo aplicar a todos por igual, independentemente dos seus ingresos retributivos e tal, pois foi o principio do seu fin. Ana, tú tienes un recuerdo, tú eras muy joven en su época, pero bueno. Esa frase que acaba de mencionar Moncho era unha muller sen dúbidas, e iso é sempre moi peligroso, daño das sombras, e a frase reflexa non só a época que lle tocou vivir, sino a súa propia personalidade. Eu teño absolutamente sombras respecto a Margaret. E estaba vendo, por certo, aí co señor Puyol, a Fraga non o quiso recibir, é que cuadrárame a min un dos viaxes a Londres como corresponsal político naquele momento, e Fraga non o quixera meter en axenda. Curiosamente estaba vendo ahora nas imaxes do programa con Puyol. Eu teño absolutamente sobras porque eu creo que representou o darwinismo social máis brutal e a desregulación máis absoluta, e daquelas augas estes lodos. É dicir, todo empezou, digamos, naquela época de Thatcher. O que está pasando hoxe, pois, é bastante devedora a señora Thatcher, por non falar das amistades con Pinochet, que chegou a comentar que era o último preso político, etc., a deixar morrer aos señores do IRA no cárcere, a loita cos miñeros de Orsay, é dicir, por non falar dunha serie de brutalidades económicos, sociais, naquele momento que moi pouco tiña que ver, dende logo, co que representa unha economía social, o que viña representando o keynesianismo até ese momento, de posguerra, en fin. Teño un recordo realmente non bon desta señora. Pero agora que mencionas, Luís, Thatcher e Fraga
eran moi parecidos nas formas. Fraga era Fraga, Thatcher era Thatcher. De todos modos, xa que falamos de comparanzas, o mellor é o momento tamén de, traendo un pouco a esta época, de facer unha comparanza con Merkel, non? Que decimos que é a bueno, pues a Thatcher actual, é o reflejo natural. E a verdade é que eu estive revisando incluso un artigo do ano 2005 e que teñen certas semellanzas, non? Por exemplo, as dúas empezaron con unha carreira de ciencias, químicas no caso de Thatcher en Oxford, física Merkel en Leipzig. As dúas empezaron nun ministerio, digamos, de segundo nivel, e as dúas chegaron aí a primeira liña política. Eu penso, en calquer caso, que Merkel sería unha Thatcher light, non? É dicir, que a verdade é que, aunque nos parezca un buen titular, Alfonso, unha Thatcher light. É dura, ou por lo menos... Bueno, también es cierto lo que decías tú antes del perfil bajo que tenemos entre los dirigentes europeos hoy por hoy. También es cierto que los contemporáneos a Thatcher también eran de otro nivel, ¿no? Hemos visto ahí en algunas imágenes que, bueno, pues que había evidentemente los jefes de gobierno del resto de Europa en ese momento, pues era gente como Kohl, ¿no? O como Felipe González en España, pues a lo mejor políticos de otra categoría, ¿no? Entonces, sí, e foi un pouco, eu penso que foi un pouco pioneira nese sentido. Ahora estamos máis acostumados a ver a dirigentes políticos que son mulleres, por exemplo, en Sudamérica, pues o caso antes de Chile, con Bachelet, ahora de Rousseff en Brasil, Cristina Fernández de Kirchner, etcétera. Que, por cierto, no ha comentado el fallecimiento de la Dama de Hierro. No, Argentina es de los pocos países que no ha dicho nada. Belgrano, supoño que o almirante Belgrano está moi presente, era un barco que saía, como todo o mundo sabe, da zona, digamos, de exclusión, que foi, por decisión de Margaret Thatcher, bombardeada e con seguinte resultado... Unha época moi complicada de la historia de ambos países. Hai unha frase moi curiosa, máis de Thatcher, en todo caso, decía antes, eu absolutamente todo sombra, sin embargo, curiosamente, nas súas memorias, creo recordar que dice algo, Escocia como nación teñen dereito a autodeterminación. É dicir, isto, dito hoxe, parece absolutamente, bueno, na vanguarda das cousas, tal, pois isto non o recolle Thatcher nas súas memorias, ela tiña tamén as súas, en fin, as súas formas de ver as cousas un tanto que parecen non coincidentes co que debera ser, digamos, unha filosofía absolutamente conservadora. Sí, pero de todas maneras, recogiendo la comparación que hacía Alfonso, es cierto que en esa época Thatcher mandaba en la Unión, quiero decir, y la Unión Europea iba un poco al ritmo que permitía... Na Unión e no partido, porque primeiro tiña que mandar no partido, quero dicir, creo que se cuadraban, a salvo de ser Geoffrey Howe, creo que era aquel primeiro ministro que lle plantara a cara e mesmo dimitira, que estou falando absolutamente ahora mesmo de memoria, quero dicir que hai unha anécdota, pero hai unha anécdota do que mencionas ti na Cámara dos Comuns, que eu a Cámara dos Comuns sempre pensei que deben ser as bancadas máis incómodas do mundo. Sí, porque es como pequeñísimo, además. Sí, aparte que son totalmente, o sea, nada ergonómicas. Aí el diseño danés non llegou. Que hai que estar activo, hai que moverse, os debates son moito máis vivos, non se pode estar apoltronado, ergonómicamente apoltronado. Pero hai unha imaxe por aí perdida e tal, de Margaret Thatcher entrando, e os Tories, os do seu partido e tal, na máis vela, colocando as garabatas e tal, así con moito respeto, como se fueran a pasar revista, poñéndose dereitos e tal, cando estaban así medio apoltronados, ali, parece como se viñeran do PAF, e de repente, pois, a entrada da Dama de Ferro, pois os puxera firmes, non? E unha cousa que decía, non me importa o que digan por aí os meus ministros, ou o que declaren, sempre cando fagan o que eu digo. Sí, ao final era, claro, tanto lle tiña que dixeran ou se foran da lingua por aquí ou por alá, ou dixeran mesmo alguna inconveniencia, sempre cando fixeran despois o que le decía, era a máis rigorosa ortodoxia, desreguladora, absolutamente, vamos, demoledora co social e darwinista. Bueno, Meryl Streep hace un papel fantástico en la película, yo creo, del año pasado, de hace 2 años, haciendo el papel de Margaret Thatcher, y a lo mejor ahí da una visión un poco más humana de esta Dama de Hierro. Hacía moitas cousas menos na forma de andar na película. No, tenía muchas cosas, hace realmente un enorme papel. Bueno, es una de mis actrices favoritas. Bueno, con el recuerdo de la Dama de Hierro nos despedimos hoy. Luis, Alfonso, muchísimas gracias por compartir con nosotros vuestras reflexiones, lo mismo para Moncho y para Ana, espero verles pronto por aquí, y a todos ustedes muchísimas gracias una vez más por acompañarnos, por estar ahí detrás de la pantalla, y les espero, por supuesto, este jueves a las 10:30 de la noche estaremos aquí sin falta. Hasta entonces, sean muy felices.